Mariler Alexandre é unha bióloga que escribe. Indagamos se escribe por amor aos bechos ou ás letras. Renaceu en Galicia no 74, 27 anos antes viñeu ao mundo en Madrid. E andamos na procura de saber que foi naqueles días na Costa da Morte o que turrou máis dela para escribir. A conmovedora paisaxe ou o seu nome? A súa composición bioquímica ou a fonética? O hábitat dos insectos ou o seu dicir? Ou as dúas cousas son unha? O mesmo son. Voces estendo a paisaxe e tendo conta dela con agarimos.